un sinal de identidade do labor do Bloque nestes últimos anos na Deputación é o reparto dos fondos públicos cun criterio de xustiza e de equidade. Na Deputación temos un plan único que é moi valioso, que implica que os concellos saiban con que recursos contan ano a ano da Deputación, cada vez son máis recursos públicos e sempre se reparten con criterios obxectivos, a diferenza do que acontece, por exemplo, desde a Xunta de Galiza, que os concellos non teñen un reparto equitativo e xusto dos recursos públicos. Aí hai unha clarísima diferenza, pero podemos falar de como desde a Deputación pois impulsamos políticas culturais baseadas no dereito á cultura, a acceder á cultura, pero tamén a crear cultura, ese dereito dos creadores e das creadoras, pero tamén podemos falar das políticas de igualdade que intentamos impulsar, desde a defensa dos dereitos civís ou tamén desde unhas políticas de contratación que nos últimos anos foron mudando grazas a man do BNG. Unha vez dentro das deputacións estamos impulsando políticas que si fosen a nivel de país realmente serían unha pasada, porque se o país inteiro tivese a rede cultural que impulsa a Deputación da Coruña ou se o país inteiro tivese a política de turismo sustentável que ten a Deputación da Coruña, ou se no país se impulsasen as políticas de contratación transparentes que está a impulsar o BNG desde as súas responsabilidades, ou se houvese unha ferramenta semellante, o Plan Único, desde a Xunta de Galiza, desde aquí, desde a Deputación, estamos impulsando políticas de igualdade desde a base das asociacións hasta impulsando a contratación de persoal nos concellos, con campañas de concienciación, etcétera, etcétera. Eu creo que, desde logo, estaríamos falando dun país moi distinto.